pobre clase traballadora galega. Despois de escoitar o que escoitamos, o Partido Popular non pode intervir nas empresas privadas, pero pode facer unha reforma laboral a carta para os grandes empresarios. Verdade, en eso sí se pode meter. Mire, vamos a falar de Citroën. En novembro, Citroën asina un acordo sobre retribucións e condicións laborais co Sindicato Independiente de Traballadores de Citroën para poder competir coa fábrica de Nava en Eslovaquia pola K9. E temos en conta que Eslovaquia é o que se chama un país de baixo custe donde o salario hora é de 9 euros hora. Afecta este acordo da empresa a 7.000 traballadores e traballadoras e recolle, entre outras lindezas e maravillas, unha dobre escala salarial para os novos que cobrarán un 5% menos, precisamente esos novos que tanto preocupan o goberno porque son o futuro do país e os que poden aumentar a natalidade deste país. Unha conciliación salarial para os próximos 2 anos, unha escala salarial que vai desde os 16.150 euros aos 34.250. Como se vive con 16.000 euros? Estamos avalando, o goberno está avalando, a traballadores pobres, o seu salario non lles dan nin para vivir. Anulación dos complementos de presenza de 500 euros da antigüedade, reducción do 25% nos complementos de cabina de lacas e fins de semana, cambio de retribución na quenda de noite, o complemento de 4 meses de 950 pasa a cobrarse a partir do ano e se rebaixa a 250 euros, e, ademais, Citroën, que está dando direccións ao sector automoción para que recorran a países laucos para súas compras, como Marrocos e Portugal. Tendo en conta que Citroën recibiu da Xunta 40 millóns de euros a fondo perdido entre o 2009 e o 2012, que se realizan obras e infraestructuras con fondos públicos exclusivamente para Citroën, que a precariedade imposta por Citroën estenderase a todo o sector da automoción e logo a todos os sectores productivos e o sector servicios, que o salario medio galego é 864 euros inferior á media do Estado, que o Sindicato Independiente de Traballadores de Citroën é coñecido como Sindicato Amarillo de Citroën, que a maioría absoluta do Sindicato Independiente de Traballadores de Citroën ven dada pola falta de liberdade e transparencia nas eleccións sindicais de Citroën, totalmente controladas pola dirección da empresa e polo propio Sindicato Independiente. Non se entende o entusiasmo con que o conselleiro e o presidente da Xunta celebran dito acordo. Na prensa sale, Conde celebra o acordo en Citroën por suponer un esfuerzo colectivo. Acordo que precariza as condicións laborais e empobrece a clase traballadora galega. As políticas laborais que celebra o señor Conde e o presidente da Xunta teñen como obxectivo conseguir que Galiza sexa a nación co traballo máis precario da Unión Europea. Por eso lle preguntamos, ¿para quen gobernan vostedes? Gracias, señora Martínez. Resposta do conselleiro de Economía e Industria.